ciudades no hay más que ver pues o que significa, por exemplo, Ganaín aquí. E quero simplemente pois darlle a enhoraboa a estos 5 fundadores que hai pois 45 anos emprenderon unha actividade en Vigo que pasou a Gondomar e hoxe está en Mos e exportan a todo o mundo. E aquí o que se fai é crear riqueza, xerar emprego e o Concello só ten que felicitarles. Consellero, creo que es un poquito más... Ahí. Un momentito. Bueno, yo estoy grabando. Bueno, pues precisamente agradecer esta invitación para conocer o proxecto de Ganaín, agradecer ao equipo directivo, o seu consellero delegado, agradecer, lógicamente, os 5 promotores desta empresa. Estamos falando de Ganaín, dunha empresa familiar, que desde fai 45 anos está traballando en sectores estratégicos da nosa economía, no sector naval, no sector de automoción, no sector aeronáutico, ten demostrado que a través da súa competitividade, a través do seu talento, da súa capacitación desde o punto de vista profesional, está sabendo competir nos principales mercados, nos sectores máis maduros. Ao mesmo tempo, está facendo un traballo moi importante de diversificación neses sectores máis importantes, como pode ser o sector aeronáutico o sector da eólica mariña, o está facendo sobre todo a través da innovación, apostando pola innovación, apostando pola tecnoloxía e apostando, polo tanto, pola súa competitividade desde o punto de vista tecnolóxico e desde o punto de vista da propia sustentabilidade, polo tanto, incorporando tamén elementos vinculados coa descarbonización, coa eficiencia enerxética e dando respostas, sobre todo, solucións innovadoras aos seus clientes, que é o aspecto máis importante. Clientes que están nos mercados internacionais, exporta o 80% da súa producción e, polo tanto, está demostrando que as 245 persoas que traballan en Ganaín teñen esa capacidade de competir. Estamos falando dunha empresa da segunda xeración que creo que está dando unha resposta á altura dos seus 5 promotores e, polo tanto, está sabendo actualizarse, renovarse, competir e o está facendo, sobre todo, a través desa innovación, desa tecnoloxía competindo, xa digo, en sectores moi maduros. Felicitar a Ganaín por esta visión estratégica, felicitar tamén o todo o equipo de traballadores, tivemos ocasión de estar co presidente do comité de empresa, o talento é o que está dando ese elemento diferencial a Ganaín e, sobre todo, esa aposta pola diversificación en sectores máis maduros. Creo que hoxe os 5 promotores poden dar testemunha de que se está facendo un bo traballo, que creo que o mellor reconocimento cando no ano 1978 eles promoveron e impulsaron este proxecto.